Lembran a visita a Lugo no 76 dos entón reis de España, don Juan Carlos e dona Sofía na muralla limpa? Eu acórdome cando todavía estaban as casas pegadas á muralla, que despois tiraron con todas as casas e quedou a muralla limpia, sí, señor. E daquela que estaba a muralla daba todas as casas pegadas, non se vía o que era a muralla o que é o monumento. E lembran cando Lugo foi plató de cine coa rodaxe da película La vieja música en Lugo e a gran Charo López entre o seu elenco de actores. Charo López pues, estaría por aquí varias veces, sí, porque era unha actriz magnífica e a mí me gustaba. A este paseo pola historia de Lugo convídanos a exposición 50 anos da voz en Lugo. Xunto ao seu delegado facemos esta viaxe a través das fotografías do Diario Lucense que nos mostra a evolución e os cambios acontecidos na provincia no último medio século de vida. Nesta, por exemplo, pódese ver aínda en pé o Gran Teatro. Foi un edificio emblemático da cidade, como era o Gran Teatro, que desapareceu para construir simplemente un edificio de vivendas. Entón, bueno, é como un símbolo do que cambiou a cidade. Neste caso, cree moita xente que para mal, porque se houvese podido conservar ese edificio e houvese aportado moito e probablemente un pouco de personalidade e un rasgo diferenciador ao casco histórico de Lugo, que agora non hai. Nesta, pola contra, móstrase o momento do derribo de outro edificio emblemático na cidade, como foi o Sanatorio Pimentel en Bispo Aguirre. Neste caso, ten a curiosidade de que están o propio alcalde, que era Vicente Quiroga, e o concelleiro do momento, Alfredo Mosteirín, supervisando a propia pala derribando a obra. As instantáneas recollen momentos tan destacables como cando os lucenses saíron á rúa para pedir a autonomía de Galicia ou o saúdo de Elena de Borbón na muralla un ano despois de ser declarada polo UNESCO Patrimonio da Humanidade, tomada polo fotógrafo e compañeiro Óscar Cela. Me chamou a atención todo, bueno, dos coches, porque viví moito no do automóvil, me chamou todo, do Club Deportivo Lugo ali, bueno, é que todo ven sendo máis ou menos da época, me comprende, da época das bellas glorias que somos nós. Son dos 76, del 83, e está bien, está na exposición esta. Históricas fotografías que foron tomadas na súa maioría por Guillermo Peinó, o primeiro fotógrafo da voz en Lugo. Era a primeira vez que sacábamos as fotos del a rúa cunha exposición tan grande, tan importante, entonces consideramos que era o momento de facerle unha especie de homenaxe póstumo para que a xente de Lugo recordara. Cabana e o fillo de Peinó contemplan xuntos as fotografías do seu pai. Recolle un pouco a trayectoria profesional do meu pai no periódico durante máis de 25 anos. A verdad que é unha escolma moi pequena, porque ademais o archivo estaba sin colocar e foron as primeiras, digamos, que foron aparecendo, e desas primeiras, pois, escolleron estas. Algúnas ven a luz nesta exposición por primeira vez, como esta na que se pode ver, o que foi no ano 86 o vicepresidente da Xunta, Xosé Luís Barreiro, subido á mesa da Comisión Galega de Medio Ambiente nos Ancares para apagar as velas da tarta, coa que lle sorprendeu no seu cumpleanos o expresidente provincial Cacharro Pardo. En vez dunha tarta normal, lle montan unha tarta especie boda, na que lle poñen todas as tartas no último piso e o obrigan a ele a subirse á mesa a apagar as velas. Entón, el faino, e esa foto, nese momento, a fixo Peinó, e non foi publicada porque probablemente se considerou que era unha foto que entraba un pouco dentro da intimidade e que, a mellor, pues, era un pouco irrespetuosa nese momento, con un alto cargo da Xunta sacar esa foto nesa posición un tanto forzada. ¿No? A mostra, con máis de 50 fotos e composta por varios cubos na Rúa da Raíña, foi inaugurado pasado luns coa presenza de moitos lucenses, profesionais do xornal e autoridades da provincia. Agradecer pues, todo ese traballo que fai de información, incluso de vertebración do territorio, acercando pues, a noticia local, pero mantendo tamén unha perspectiva nacional e estatal que ten pues, a Voz de Galicia e desearlle pues, outros 50 anos. E un bon traballo que leva a Voz de Galicia feito durante estes 50 anos. Medio século de vida de cambios, tamén para a profesión. Fotográficamente cambiou a forma de facer as fotos. Cando eu empecé a trabajar, non había fotógrafos casi nos periódicos. Empezou a haber fotógrafos cando eu empecé a trabajar. Non existía a categoría de redactor gráfico. A exposición é o último dos actos cos que este Diario da Voz pecha o 50 aniversario da apertura da súa delegación na cidade. Ela vestirá de historia esta céntrica rúa da cidade ata finais das festas do Nadal.